A Mesa pola Normalización Lingüística repasa o feito durante o 2017, unha intensa actividade a favor do galego por todo o país que só é posíbel grazas á colaboración e achegas de socias e socios. Desenvolvemos unha intensa campaña de promoción da iniciativa legislativa popular Sentido Común para garantir a opción de galego e os dereitos lingüísticos no ámbito económico. Esta ILP contou co apoio de entidades sociais, empresariais, de consumidores e organizacións sindicais e chegou ao Parlamento co aval de 28.000 persoas. Movilizámonos contra os impedimentos para exercer o dereito a galeguizar nomes e restituir apelidos ou tamén pola actitude belixerante contra a normalización da valedora do pobo. Consolidamos o servizo gratuito de asesoramento queixas e parabéns á liña do galego, a través de teléfono, correo ou app para telemóveis, na que introducimos melloras. Denunciamos publicamente centos de casos de discriminación lingüística e de exclusión sistemática da nosa lingua. Grazas ao apoio social conseguimos que aseguradoras como Génesis se comprometesen a incorporar o galego. Puxemos en evidencia o retroceso do galego no ensino a través do informe sobre educación infantil e denunciando o recorte da carga horaria de ata 13 horas menos nas materias na nosa lingua na secundaria. A Mesa e a CIGA Ensino pechámonos na Secretaría Xeral de Política Lingüística a comezos de ano e conseguimos reunírmonos co Conselleiro de Educación. No informe sobre o galego, nos xogos e xoguetes demostramos como só o 0,6% están en galego ou teñen opción. Editamos diferentes materiais para a educación infantil para desmentir falsidades e prexuizos sobre o galego, como os tópicos sobre a lingua galega ou o País das Letras, para difundir a nosa literatura. Publicamos o catálogo de Nadal coas empresas que participan en Abertos ao Galego e organizamos coloquios, conferencias e concertos. Continuamos a impulsar a plataforma cidadá Queremos Galego xunto a centos de colectivos que o 17 de maio movilizaron milleiros de persoas polo dereito a vivir en galego, enchendo a Praza da Quintana. Afortalamos a relación con entidades sociais de países con linguas minorizadas a través da Rede Europea para a Igualdade das Linguas, divulgamos o protocolo de Donostia e presentamos o documentario do Festival Tosta en colaboración con Linguas do Atlántico Europeo. Seguimos a traballar polo galego, mais lembra que, aínda que a nosa comunidade vai medrando, tamén o fan os nosos obxectivos e defender os dereitos da lingua é responsabilidade de todas e todos nós. Podes seguir as nosas actividades a través das redes sociais ou canles como Telegram. Se quixeres asociarte, podes facelo a través da nosa web ou escribindo a mesa@amesa.gal.